certo que están convocadas novas xornadas de paro os días 12, 15 e 19 deste. E aínda das estradas, xornada de loito no Concello Ourensán de Muíños polo sinistro mortal que lle custou a vida a unha muller de 51 anos e a morte tamén do seu home a consecuencia dun infarto cando recibiu a noticia. O condutor ebrio que causou o sinistro quedou en liberdade con cargos tras declarar no xulgado de Bande. Jesús Álvarez. O xulgado de Bande decretaba nas últimas horas liberdade con cargos e retirada do carné para o conductor de 40 anos veciño de Calvos de Randín acusado dos presuntos delitos de homicidio por imprudencia grave e por conducir baixo a influencia de bebidas alcohólicas. Atribúese a responsabilidade do sinistro viario mortal ocurrido na noite do mércores en Porqueros, en Muíños, no que tras invadir o seu vehículo o carril contrario bateu violentamente contra o turismo no que viaxaba unha veciña de Requías de 51 anos que faleceu cando regresaba de traballar nunha residencia de maiores morreu precisamente polo impacto do vehículo, tendo que ser excarcelado o seu corpo. A traxedia foi doble porque a súa morte sumóselle a do marido que chegou pouco despois ao lugar do suceso ao ver que ela non regresaba a casa e falecía dun infarto ao coñecer a noticia sin que as urxencias sanitarias o deran reanimado. O home padecía de doenzas cardíacas, mentres o conductor que ocasionou o sinistro únicamente sofriu feridas leves das que foi atendido no hospital antes de ser detido pola Garda Civil ao dar positivo nas probas de alcoholemia. Un suceso que causou gran conmoción no Concello de Muíños, particularmente en Requias, onde a parella era moi coñecida e deixa un fillo de 24 anos. Contámosles tamén que o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación crea un comité científico para asesorar do brote de peste porcina africana en Cerdañola del Vallés, en Barcelona, e que polo de agora foi detectado en 13 animais silvestres. O Departamento de Agricultura sinala que o obxectivo desta comisión é o seguimento de evolución da enfermidade cunha elevada mortandade entre os animais afectados, así como a análise das posibles medidas para controlar e erradicar este virus en España en relación con este caso. Saiban tamén que a plataforma So Sanidade Pública valora asistencia á manifestación celebrada a pasada tarde en Vigo para exixir a reconstrucción desa área sanitaria. Unhas 15.000 persoas secundaron a protesta segundo a policía. Os convocantes agardan que o goberno galego poña en marcha un plan que permita o reforzo de profesionais e medios tanto en atención primaria como nos hospitais. Víctor Blanco. 15.000 persoas, según a Policía Local, participaron nesta manifestación. Manifestación a que asistiron veciños e representantes sindicais e políticos de toda a comarca viguesa. Manuel Moreira, portavoz de So Sanidade Pública. Sí, satisfeitos ca participación. Claro, nos facemos un chamamento a toda a cidadanía e nos entendemos que hubo unha resposta moi importante da cidadanía na que, insisto, se expresa esa preocupación, ese malestar ca situación que se está dando. Cada vez sufrimos máis as consecuencias tanto os traballadoras e traballadores da sanidade pública como as usuarias e usuarios, como os pacientes que ven como se dificulta o seu acceso aos recursos sanitarios. Reclaman un estudo das necesidades de profesionais e medios de cada un dos centros de saúde de toda a comarca de Vigo, un plan para o peche de Povisa e o rescate da concesión do Álvaro Cunqueiro. E outra protesta do Comité de ENCE que protestará ante a Confederación de Empresarios de Galicia en Santiago e voltará a folga o martes para expresar así o seu rexeitamento o expediente de regulación de emprego. E da política local hai cambios de novo no goberno de Lugo só 2 meses despois da entrada da última concelleira. Contánoslo Arantxa Vázquez. Pois todo parece indicar que o Concello de Lugo terá que asumir unha nova remodelación de goberno. Sería a cuarta deste mandato. María Reigosa, a última concelleira en entrar para substituir o edil Pablo Permuy, falecido en setembro, ven de renunciar ás súas funcións como responsable da zona rural. Un cargo que ostenta dende hai só 36 días e do que tomaba posesión no pleno de outubro, pero que di non pode desempeñar como lle gustaría. Funcionaria de Costas incorporouse ao Executivo cunha dedicación só do 10%, tratando de compatibilizar os dous labores, pero un mes despois alega falta de medios e discrepancias co alcalde á hora de organizar o traballo. No aire aínda queda por confirmar se manterá a acta, se o fará como concelleira do PSOE ou se pasará ao grupo dos non adscritos, comprometendo o equilibrio numérico que ten o Executivo de coalición, con 13 concelleiros fronte aos 12 da oposición. Nas filas socialistas, polo de agora, gardan silencio. En Santiago celebran arestora cun acto institucional no Concello que hai 40 anos a cidade recibiu o título de Patrimonio da Humanidade. Ramón Castro. Eran as 12:30 dun 4 de decembro de 1985. O exalcalde de Santiago, Xerardo Esteves, lembraba en Onda Cero que as persoas que decidiron en París que Compostela entraba a formar parte das cidades Patrimonio da Humanidade, levantáronse e empezaron a aplaudir. Xerardo Esteves indicaba que cando entrou Santiago non houbo debate e foi un día de satisfacción
recoñece que aquela xornada ia moi tranquilo. De satisfacción, iba moi tranquilo. Non tiña ninguna preocupación porque, claro, que pasaba? Estábamos na sede da UNESCO. Que lle pasa a Santiago en París? É que ten todo un barrio dedicado á cidade de Santiago, el Faubourg Saint-Jacques. Ten unha rigla, toda a calle Saint-Jacques, ten a Tour Saint-Jacques. Non hubo ningún debate. Sencillamente levantáronse de pé e empezaron a aplaudir. 40 anos despois, Xerardo Esteves sinala que a partir de aí se creou o Real Patronato da cidade de Santiago, o Consorcio de Santiago, o Plan Especial e inversións para a capital de Galicia. O patrimonio, asegura, está na catedral, pero tamén está nos barrios e nas parroquias. Asegura Xerardo Esteves que as casiñas tamén son patrimonio e non só o casco histórico de Compostela. E estamos a piques de comezar a ponte festiva máis curta que outros anos. Ás 3 arrinca a operación especial de tráfico nas estradas galegas. Atención especialmente porque a fin de semana virá pasada por auga. Segundo Meteo Galicia, agárdanse precipitacións que serán máis intensas esta noite e tamén na próxima madrugada. As chuvias irán remitindo domingo, pero as temperaturas quedarán moi semellantes esta fin de semana, con máximas entre os 15 e os 16 graus. Na costa vai continuar a alerta laranxa por ondas de ata 6 metros entre a Mariña e a Costa da Morte. No resto hai aviso amarelo. E a Axencia de Doazón de Sangue chama a cidadanía galega a donar, buscan incrementar as reservas dos grupos A positivo, A negativo e B negativo. Así rematamos, pero voltamos ás 2:30 en Galicia en la Onda. Nuria Gestal encargouse da técnica. Comeza xa a programación local aquí en Onda Cero. Moi bons días. Estas Navidades, en Gadis compartimos todo lo que te gusta, con la calidad de siempre, la atención a la que estás acostumbrado, la mayor selección de frescos y las mejores marcas. Como queso de oveja viejo, tapas maestras, flor de esgueva, 210 gramos, a 2x1, cada unidad a 3,59 €. Compartimos las fiestas contigo. Gadis. Este finde prueba algo distinto. Ensalada templada con bacalao Froitomar. Fácil, ligera y deliciosa. Froitomar. Somos los que cortamos el bacalao. Pídelo en tu punto de venta habitual. Llega el momento de la información local y comarcal en Onda Cero Galicia. Pero antes escucha qué consejos de Gadis. Ven a Gadis, el precio no es un problema. En nuestras oportunidades de hoy tenemos manzana Golden bolsa 2 kilos, 1,69 €. Espetec Casa Tarradellas, pack 2 por 180 gramos, 3,95 €. Panetone chocolate o fruta Don Panetone, 900 gramos, 3,95 €. Y gambón extra kilo, 9,95 €. Gadis, en confianza. Más de uno. Onda Cero Lugo. Rubén Dorado. Por el filo de una espada se pasea una culebra. Por el filo de una espada se pasea una culebra. No tiene tanto veneno como tiene. Que tal moi bo día, estamos hoxe no alto da montaña lucense, en a Fonsagrada, unha terra que respira tradición e música e que se prepara para vivir un dos momentos máis importantes do ano. A Foliada da Fonsagrada cumple a súa 10ª edición, consolidada como un dos eventos de referencia da música e do folclore tradicional. En Onda Cero tiñamos que acompañala neste momento tan especial. O que naceu froito dunha casualidade dun grupo de rapaces con moito amor polo seu e hoxe un festival cun cartel ambicioso o que ven xente de todos os rincóns de Galicia e tamén de fora da nosa comunidade. E facemos este programa especial dende o Museo Etnográfico da Fonsagrada, un lugar que respira historia e que ten un vínculo tamén especial ca música, xa que estamos en terra de gaiteiros e de violinistas. Emitindo a través da radio tamén da nosa canle de YouTube, Onda Cero Lugo, comezamos este Más de Uno Lugo especial, 10ª edición, Foliada da Fonsagrada. Más de uno. Rubén Dorado.
La calidad de los materiales, un mundo de vanguardia y un nombre. Big Mat Huertas. Reforma ahora tu cocina y baño en Big Mat Huertas. Muebles a medida, sanitarios, mamparas, cabinas, revestimientos, griferías, accesorios, pavimentos. Te ayudamos y asesoramos sin compromiso. Las últimas novedades y soluciones que mejor se adaptan a tu presupuesto y necesidades. Big Mat Huertas, en Pousada, a Pastoriza. Big Mat Huertas, la tienda profesional de la construcción. Recuerda, tenemos todo lo necesario para tus reformas. ¿Te gusta conducir? Lugauto, concesionario BMW Mini, les ofrece el tiempo en Lugo. O frío, un elemento propio desta zona de montaña da provincia de Lugo, onde contaban os veciños esta mañá que xa neva bastante menos do que nevaba fai anos. Pendentes do tempo están todos aqueles que veñen e que teñen dispensado desplazarse durante o día de hoxe ata Fonsagrada para disfrutar desta 10ª edición da foliada. Vamos precisamente ata Meteo Galicia para comprobar como está a previsión meteorolóxica. Ali temos Alberto Romero, moi boas. Hola, que tal? Bo día, Rubén. Estamos aquí desfrutando do frío fonsagradino, non sei como está a previsión para esta tarde, para toda a xente que veña aquí e o resto da provincia de Lugo, que tamén teñen seguro que moitas celebracións hoxe venres. Sí, é certo, a ver, agora mesmo sobre a comarca da Fonsagrada, aí Nogueira de Muñiz, a Fonsagrada, en Baleira, pois temos o ceo moi cuberto. É certo que aínda temos algunha precipitación feble e pouca chuvia nas vindeiras horas. A neve non será protagonista durante esta fin de semana polo vento do suroeste. Temos neve nas zonas altas dos Ancares, da Fonsagrada tamén, do Courel, algo de neve, sí, pero desaparecerá porque ascenden bastantes temperaturas. Dito iso, será unha fin de semana bastante máis tranquila na provincia de Lugo con respecto que registremos en zonas como a Coruña e Pontevedra, onde aí a chuvia será máis persistente. Na Mariña, entre o Vicedo e Ribadeo, dominan as nubes, por momentos tímidos claros, así durante a fin de semana. É certo que esta noite pode chover novamente, na noite deste venres ao sábado, na provincia de Lugo, pero Lugo e Ourense quedará ao marxe do que aconteza en A Coruña e Pontevedra. Polo tanto, o fin de semana será bastante tranquila. Bueno, pois boas novas, se nos respeta a choiva durante a tarde, tamén durante o día de mañá e o domingo, podemos disfrutar perfectamente desta foliada Fonsagrada. Alberto, moitísimas grazas. Situación complicada no mar, por certo, se vamos a Mariña. Unha aperta moi grande. Adeus, grazas, chao. Más de uno Lugo. ¿A ti también te pasa que hay días en que te sientes especialmente enérgico, como lleno de vida? Ahora podrás sentir esa sensación todos los días con el nuevo BMW Serie 1M Sport Design. Gracias a su deportividad, a su impresionante pantalla curva y a su diseño renovado, la calle será tu patio de recreo. Llénate de vida con el nuevo BMW Serie 1M Sport Design, ya en tu concesionario. Infórmate en lugauto.bmw.es. Lugauto, tu concesionario BMW en Lugo. Chegar ata Fonsagrada para os que nunca viñeron non é de todo sinxelo. Dice que 360 curvas separan Lugo deste municipio de montaña e cando as condicións meteorolóxicas son adversas, pois xa se sabe, hai que extremar as precaucións. Vamos a comprobar como está a esta hora a rede viaria provincial. Conectamos ca Dirección Xeral de Tráfico. Ali temos Alba Arich. Moi boas. Buenos días. Momento tranquilo la red de carreteras de Lugo, pero aún así les vamos a pedir que tengan mucha precaución, porque las obras de mantenimiento de la A54 en Peña Piñeiro podrían llegar a dificultar el tráfico, y es que provocan el corte del carril derecho en el punto kilométrico 39 dirección a Graña. Más de uno Lugo. Onda Cero. Descubre la app de Minimas y empieza a ahorrar desde hoy. Con cada compra recuperas el 1% y además acumulas dinero en cientos de productos sin darte cuenta. Y lo mejor, recibe descuentos personalizados creados según tu forma de comprar. App Minimas Supermercados. Más ahorro, más ventajas, más para ti. Ningún supermercado te ofrece más. Xa comenzou o Nadal en Lugo. Hoxe venres, acto de acendido das luces de Nadal ás 6:30 na Praza Maior de Lugo. Desfruta do Nadal de Lugo, das súas rúas, do seu comercio, da súa maxia.
Xa é Nadal en Lugo. Área de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua. Tenencia da Alcaldía. Concello de Lugo. Más de uno. Rubén Dorado. Décima edición desta foliada da Fonsagrada, unha cita marcada no calendario da tradición. Estamos aquí neste museo etnográfico emitindo este programa en directo que poden escoitar a través da radio, tamén ver a través da nosa canle de YouTube Onda Cero Lugo. Estamos con dos membros da organización Petapouco e a Destempo, que son os creadores de todo isto. Jorge López, a miña esquerda, moi bo día. Carla Osorio, a miña dereita, moi bo día. Bueno, antes de nada, para a miña garganta hai algún remedio fonsagradino que estades especialmente vinculados co frío que poida tomar? Dixeronme por aí antes licor café, pero non sei se fiarme moito, Eu che dicir licor café, entonces creo que coincidimos bastante. Bueno, se é pola mañá un fervuro antes e despois un licor café. Que é eso do fervuro? Leite quente con mel e unhas gotiñas de anís ou así tamén. Bueno, sona ben, eso pode vir ben para vos. Bueno, décima edición desta foliada da Fonsagrada. Supoño que encantadísimos, non, de seguir sumando anos, ano especial con esta décima edición. Jorge, comezo por ti. Como se creou esta foliada? Como empezou? Nace de unha conversación casi en tono de broma entre dous amigos por Facebook de, oye, hai que facer unha foliada. En base a esa broma, esa conversación así e tal, pois pouco a pouco, aínda non sei moi ben como, cousas da juventud que dices, pois tiramos pa diante. O 26 de diciembre de 2015 fais a primeira edición da foliada da Fonsagrada. Xa está todo preparado para esta? Vamos acabando de ultimar os detalles, casi todo preparado. E como foi evolucionando nos últimos anos esta foliada? Porque o que empezou así un pouco, non, con unha conversación de Facebook, hoxe en día un dos eventos culturais e tradicionais máis importantes non só da provincia de Lugo, senón de toda Galicia. Mira, pensaba levo agora, cando aparquei o coche, eu cheguei agora de Lugo, pola mañá, aparquei o coche, estaban dous furgóns de sonido montando os equipos de sonido, chegaba un furgón ca pantalla estaba no coche aparcando e dixen, en que momento acabamos así, o sea, de estar, bueno, Adri Kataki lle unha primeira axudando a montar unha carpa enana cunha barra ao rapaz que nos poñía a carpa o día de antes, entre 5 personas, a de repente ter 6 furgóis aí metidos entre ferros. Bueno, cousiñas que non sei moi ben como pasaron, pero encantadísimos de que pasaran. Logo repasaremos o programa musical con De Ninjures, un dos grupos xa habituales. Parecemos Radio de Ninjures, dice sempre o meu compañeiro Iago Duarte. Non olvideime de decir que Iago Duarte e Luis González están aos mandos da técnica para que isto sone como sona neste museo etnográfico. Logo repasaremos o cartel musical con De Ninjures, pero que outras cousas para a xente que veña a Fonsagrada podemos encontrar nesta foliada? Eu creo que tamén o que cambiou moito dende os primeiros anos foi a oferta de actividades que ahora mesmo ofrecemos. O sea, hai moitísimos obradoiros, hai un ruteiro que é, bueno, unha ruta que se suele facer pois ao primeiro día de foliada, que por desgracia este ano non se pode facer polo tempo. Tamén presentacións de libros, presentacións de docus. Ao final, eu creo que hai moito máis que unha foliada, que a raíz vai ao importante. Ao final sí que segue sendo música, segue sendo a pola vila, compartir e demás, pero eu creo que hai moito máis alá. Claro. Estamos falando dunha festa, un evento que prácticamente xa é un festival, que a canta xente pode mover na Fonsagrada durante estes días? Pois mira, isto falábamoslo onte e máis ou menos estimábamos que estes días ao mellor podían pasar pola Fonsagrada 6.000, 7.000 persoas por aí, máis ou menos. Cantos habitantes ten a Fonsagrada, máis ou menos? 3.189, pode ser o último padrón, algo así me parece que era. Triplícase prácticamente a poboación durante un día como este. Eso é importantísimo para a hostelería, para todo, ¿no? Para todos os comercios da vila, pero sobre todo tamén para poñer Fonsagrada no mapa, que eso é o que conseguiu esta foliada, ¿no? Eu creo que é como unha transfusión para os locales da vida. De repente é como que lle damos un chute de enerxía.
estes días. E tamén, Jorge, supoño que, ademais de poñer a Fonsagrada no mapa, isto reforza a tradición, reforza a importancia de manter o noso vivo, unha dos mellores exemplos, non? Claro, é verdad que empezou de broma, pero nesa broma sí que nos tiñamos claro que o que queríamos era nos somos fillos de asociación, do asociacionismo cultural. Criámonos en Antaruxas e Sorteiros, que é unha asociación cultural que está aquí. Mamámolo desde pequeno toda esa tradición que nos inculcaron tamén nas nosas casas as nosas abuelas, as nosas máis. E nós sabíamos que aí temos unha cultura aquí propia en Fonsagrada moi grande. Entonces, queríamos tamén que ao mellor xente que está máis lonxana, porque Fonsagrada é verdad que está lejos de todo. As comunicacións ahora melloraron, pero está bastante lejos. Entonces, queríamos acercar todo ese patrimonio propio que temos, que a xente soupera quen é Sergio da Veiga, quen é Marentes, quen é toda esta xente que durante tantos anos fixo tanto pola música tradicional e que ás veces quedaron nun segundo plano. Supoño que, ademais, con moito orgullo, non? Os propios da asociación de Petapouco e a Destempo de chegar e de evolucionar hasta isto, moito orgullo e moito traballo. Claro, sí, por suposto. Ao final, nos estes días non cabemos en nós. Estamos nerviosísimos, estamos con moitísima adrenalina, pero tamén por ver o que estamos facendo. Ver de repente o pobo outra vez cheo de xente, cheo de vida, e a xente que o agradece, todos que o disfrutamos un montón, pois ao final, claro que é un orgullo. Que lle diría desa xente que todavía nunca se achegou a Fonsagrada para disfrutar esta foliada, para invitar a que veña, para que descubra a vila máis aló dos propios actos? Mira, eu creo que o que ten bon esta foliada, creo que desde os seus inicios é que intentamos manter ano a ano que, aínda que haxa moita cousa organizada, que haxa moitas actividades, que haxa moitos concertos, creo que o punto propio desta celebración e polo que é un pouquiño máis especial é pola vida de rúa que se fai, pola toda a xente, esa comunidade que se crea onde de repente unha persona colle a gaita, outro sin conocelo acompáñalo con a pandereta, outro aparece por ali con un tamboril, non se sabe de onde saliu. Créase aí un vínculo que é moi bonito de vivir, é moi bonito de ver, e creo que todo o mundo debera algún día, por lo menos, estar aquí para vivir eso. Non vamos a desvelar, moita xente xa o sabe, que xa o viu a través das redes sociales, pero non vamos a desvelar aquí no programa para a xente que nos estés cointando non coñeza a foliada ata ahora o cartel musical, pero a que cita non podemos non asistir? A ver, eu creo que non podedes non asistir a todos os días. Ao final hai moitísima diversidade e merece a pena velo todo. Pero eu creo que, a ver, en canto a número, o maior número de concertos está o sábado, pero bueno, eu creo que hai, o primeiro día hai máis concertos ao mellor de outras zonas, máis innovadores en canto a Fonsagrada, que non sei solamente da rexión de Galicia así, tamén é moi importante velos, pero é que todo é importante. Jorge, agora empeza isto, hoxe. Pois hoxe vamos a empezar os concertos ás 9:30, hoxe sí que non temos ninguna actividade planteada. Bueno, temos os obradoiros, perdona, pola tarde, que sí que hai uns obradoiros, pero bueno, eran con reserva con cita previa, entonces, bueno, digamos que esa xente xa ten o cupo tal, pero que son as actividades libres, empezamos cos concertos ás 9:30, pero bueno, eu creo que desde as 7:30 da tarde, o que che decía antes, xa vai haber esa ebullición de xente tocando polas rúas, e creo que xa é momento para ir achegando. Para que non se diga que os fonsagradinos sodes xente débil, finalizades a festa cunha butelada, pero para cear. Claro, home, si non acaba a festa o domingo, ao final o lunes é festivo, a festa seguirá o lunes, será festa aberta e sí que non hai programación, sea o que sea. Entonces, pues claro, para acabar todos xuntos en compañía e celebrando tamén a gastronomía de aquí, pues unha butelada. O sea, 3 días de festa e logo unha butelada. Hai que recuperarlo. Sí, no, é verdade. Carlos Osorio, Jorge López, Petapouco a Destempo, organización, moitísimas felicidades por chegar a facer esta 10ª edición e por consolidar esta festa no calendario da música tradicional e da cultura, que podamos seguir vindo moitos anos aquí a este Museo Etnográfico, a Fonsagrada, a facer este programa na 20ª edición, na 30ª e nas moitas que quedan por facer. Moitísimas grazas a ambos. Moitísimas gracias a vos por vir aquí. Más de uno Lugo.
Centro Galego de Estudos Infórmate. Convocadas 256 prazas de acceso libre para traballar como funcionario de carreira na Xunta. 59 prazas do Corpo Superior, 40 de xestión, 74 de administrativo e 83 de auxiliar administrativo. Se che interesa, actúa urxentemente. Xa está aberto o prazo de presentación de instancias que remata o 24 de decembro. Amplía a información na nosa rede de centros, na web informateoposiciones.es ou anotándote as sesións gratuitas online. Infórmate Oposicións, xuntos para facelo máis fácil. 18ª Feira de Artesanía e Antigüidades de A Pontenova, os días 5, 6 e 7 de decembro, con anticuarios e artesáns nacionais e internacionais. A 9ª concentración de vespas, motos e coches clásicos. Exposición fotográfica O legado das minas. Demostracións de forxa de ferro, pintura, cestería de mimbre, coiro, torno de madeira, xoias, lámpadas de cabaza. Agardámoste os días 5, 6 e 7 de decembro na Praza dos Fornos da Pontenova, en horario de mañá e tarde, con entrada de balde. Organiza Concello da Pontenova. Volve Xuvenlugo ao Pazo de Feiras e Congresos. Dende o 5 de decembro ao 4 de xaneiro tedes plan coas mellores atraccións, hinchables, xogos e actividades deportivas para toda a familia. Merca as túas entradas agora en xuvenlugo.com ou os días de feira no despacho de billetes. Toda a info en xuvenlugo.com ou nas nosas redes sociais. Agardámoste. Corazón alionado, non cho alionei e quedache de virviña che recado non che mandei. Un dos grandes piares da Folia da Fonsagrada probablemente o maior é a música, falábamolo antes. Este ano cun cartel espectacular de artistas encabezado por Baiuca e de Ninjures. Temos aquí a dous integrantes desta banda que os nosos ointes xa coñecerán por estar aquí recurrentemente con nós en varias ocasións, por ser o grupo revelación do ano. Estás acabando o ano, vaiseme finalizar a frase, ademais por ser un dos grupos cos que falamos precisamente nas festas do San Froilán, que encheu a Praza de Santa María e fixe un concerto espectacular. Adrián Méndez e Marta Álvarez, moi vos os dous. Moi boas, que tal? Bueno, grupo... Tenemos que estar con Deninjures hoxe porque é prácticamente a vosa creación. Sodes da Fonsagrada os dous, non todos os membros do grupo son de aquí, pero aquí sí que surxiu o xermen, ¿no? de Deninjures. Sí, é que xusto falábamos estes días que ilusión, porque conocémonos prácticamente tocando xuntos na Folia da Fonsagrada. Entón, poder tocar naquel momento era nos cantos de taberna, non existía de Ninjures, foi cando nos conocemos. Entón, poder estar agora no escenario, pois mañá, compartindo o cartel con tremendos artistazos que para nós son referentes totales, pois fai unha ilusión tremenda, a verdad. Vamos a repasar rapidamente o cartel, Adrián. Ademais de Baiuca e de vos que temos nesta Folia da Fonsagrada, porque hai que contar que ademais que de estar de Ninjures sodes membros da organización da Foliada. Pois temos hoxe abrimos con un tobello, despois seguir al nido e de la meseta e seguiño aos veciños de Castela. Despois mañá Tona e Parvo abrirán, amenizarán o vermú. E despois pola noite si que a traca final, digamos, os Melidaos de Ninjures, Baiuca, e entre medias estará la Dondeneta. E despois o domingo estará Seimeira, se non me equivoco. Seimeira pola mañá. Que tamén, cabe destacar que os Melidaos e Seimeira foron os dous grupos que estiveron o primeiro ano. E algo especial eso tamén. Que veña aquí e pechar ese círculo. Sí, na 10ª edición, pechar ese círculo, pero o círculo non se pecha, non se pecha, continúa, pero para ese guiño a primeira e esa 10ª, como foi medrando, e para eles tamén, iba a dicir un regalo, pero non, darlles ese agradecemento. O regalo para nos. O regalo para nos, efectivamente. Vamos a contar unha interioridade. Estaba antes Adrián falando con outros membros do grupo. Se podían contar algo ou non que vai pasar mañá. Presionamos aquí para que poidan contalo. Que vai pasar mañá? Que vai pasar mañá, Marta? Que vamos de feira. E vamos de feira e vamos con todo. Vamos con todo, claro, porque a Foliada, empezamos nós e isto ten que ser un feirón ainda maior que o do San Froilán, se cabe. Maior que o do San Froilán? Maior se cabe. Tocades na casa, que menos, sí, ¿no? Bueno, o San Froilán foi moi bonito. Sí, San Froilán, a verdad, foi espectacular, Fuxan e tal, pero nos mañá vimos tamén con todos os amigos e as amigas que podemos ter. Algún así... O productor.
vamos con o noso produtor Juan de Dios. Juan de Dios. Juan de Dios, que foi premiado, non? Sí, xusto, a semana pasada foi. Veu con nos a Madrid e repite. Bueno, empezou na Capitol, acompañounos en Madrid, nas nosa viaxe a Madrid e este ano, pues, ahora pa foliada non quixo perder esta ocasión. E que máis? Algo máis? Temos tamén, podemos decir, o Rei da Verbena. Oh, o Rei da Verbena, cuidado. A Ortiga. Sí, sí, sí. Estará con nós. Sí, Virar eso, sí. Vale, algún máis ou... Hai máis, as Montero, as irmás Montero e Xosé Lois. Andrea e Alejandra Bayuca, vale, sí, tocan con Bayuca, pero con nós tamén animáronse en Chantada e hoxe, pois, tamén mañá o compartir con nós tamén ese escenario, pois, decidiron tamén, pois, bueno, nos propuxemos esta colaboración e elas de Mil Amores tamén aceptaron. Entonces teremos a Juan de Dios, productor, Ortiga, as irmás Montero e a Xosé Lois e... bueno, e haberá algo máis que eso para a xente que poida vir. Vale, veña, hai que deixar un elemento gastronómico. Unha sorpresa, vamos a deixar unha sorpresa para que toda a xente veña aquí a Fonsagrada e disfrute musicalmente vai ser así. Desta foliada. Bueno, como é tocar na casa? Supoño que presión engadida e tamén ilusión engadida, non? Pois sí, eu penso esta semana, non sei se é máis pola parte organizativa ou pola parte de tocar, creo que se xuntan as dúas e os nervios levan desde o primeiro día. Eu creo que con moitísima ilusión, como con especial igual sentimento de non sei como dicilo, a verdad, pero como darlle un pouco a Fonsagrada algo que nós facemos e que o facemos desde todo o cariño do mundo, mirando moito cara aquí, bebendo de moitas raíces que son do noso pueblo, entonces pois esperando que a xente lle vai a gustar. Como responde a xente xa non a vosa actuación en sí, senón a foliada, xa como membros da organización un pouco, como responde a xente da Fonsagrada a esta foliada que vai crecendo cada ano e que xa xunta grupos que estarían en cartel de grandísimos festivais en Galicia, como vos e como Bayuca, por exemplo? Sí, eu creo que moi ben, xa nos din que están moi orgullosos da rapazada, o sea, da nós, o sea, entonces eu creo que ben e a veciñanza da Fonsagrada pois portase moi ben tamén. Todo comezou neses cantos de taberna, creo que tamén hai que facer un inciso especial, non, para destacar o importante que é para manter a cultura, para manter a tradición, para seguir potenciando todo o noso, non? Esos cantos de taberna, non? Que ahora están volvéndose a popularizar, non só na foliada da Fonsagrada, senón en moitísimas festas, en moitísimas feiras, volven os cantos de taberna. A importancia que ten de que a xente nova e a xente maior, non, se fusione para de forma un pouco casual anime tamén as festas. Sí, sempre estivo aí, pero bueno, ahora dun xeito máis organizativo, pois sí que se organizan estos cantos de taberna, que é ese lugar onde nas tabernas se cantan, que xa se deixou de cantar, pero bueno, volvese a cantar agora, e se xunta eso, a parte máis nova e a máis veterana, por así dicilo, e xuntase, pois ese crea un espacio, unha armonía que é moi bonita tamén. Estamos aquí neste Museo Etnográfico da Fonsagrada e ademais cun fondo espectacular, os músicos Florencio dos Vilares, Herminio Vilaverde, o Cazote de Fonfría, José o Chocolateiro. Que foi meu veciño este, sí, José. Fonsagrada tamén ten Fumayor. Unha tradición musical, non, moi importante. Dicía antes na presentación terra de gaiteiros e de violinistas. Despois vamos falar do birimbao, pero xa non con vos, que é o elemento indispensable desto, pero ao final moita tradición, non, ca música. Sí. Vemos aquí que este mirando o vídeo temos aquí un elenco, un atrezzo bastante importante a nivel musical na Fonsagrada, porque temos aquí pois todos os entes, los dioses da música tradicional. Faltaría un que é Modesta Fernández. Modesta, que o temos aí, de feito. Temos o violín, sí. Temos aí o violín xunto de Florencio, porque Florencio foi mestre de Modesta e un guiño aí bastante bonito tamén. Modesta Fernández menciono porque precisamente dentro de todos os actos que hai nesta foliada da Fonsagrada, Adrián, ademais de ser membro da organización, artista en Deninjures, vai presentar o seu libro, que xa o presentou en Onda Cero, este violín que trae o vento, non, que fala da vida de Modesta Fernández. Breve, que pechamos, pero contanos un pouco. Conciso. Pois mira, ese tamén vai ser moi especial porque neste caso, nesta presentación van vir todas as violinistas que colaboran no disco. Estará Antía, estará Aldara, estará Begoña, estará Marina, bueno, estarán todas, Gutiérrez Álvarez tamén, que non colabora pero sí que me axudou, Anxo Pintos, bueno, estarán todas as violinistas.
e, bueno, a maioría, perdón, e vai ser un acto super bonito, super especial, porque estamos na Fonsagrada e que nos veñan a acompañar todas estas violinistas e todo eso, pois vai facer o acto moi emocionante tamén. Pois Adrián Méndez, Marta Álvarez, moitísimas grazas. Disfrutaremos desta música de Ninjures, disfrutaremos do voso concerto, que todo o mundo recorde, non é de Ningures, é de Ninjures. E moitísimas grazas por estar un día máis con nos en Onda Cero. Moitas gracias. Moitas grazas a ti. Quedan ahora cas novas, que a última hora da información nacional e internacional. Enseguida estamos de volta con moitos máis invitados neste especial 10ª foliada da Fonsagrada. Es la 1 de la tarde, mediodía en Canarias. Noticias en Onda Cero. Buenas tardes, avanzamos a esta hora algunos de los asuntos de los que hablaremos con detalle a partir de las 2 en Noticias Mediodía. En el Partido Socialista están tratando de aplacar la crisis interna por la gestión del caso Salazar, que la formación no tiene intención, al menos de momento, de llevar a la Fiscalía, pese a las críticas de cada vez más mujeres en el PSOE que reprochan la inacción de la dirección. El frente interno inesperado que se le ha abierto al PSOE en plena campaña electoral de Extremadura. El Gobierno prefiere pasar de puntillas sobre este asunto, sobre el que han preguntado en Bruselas hoy los periodistas al ministro Óscar López. Yo creo que el Partido Socialista, insisto, que tiene unos protocolos, que los tiene que aplicar, que los está aplicando. Creo que está dando explicaciones todos los días los responsables del partido de las actuaciones que están llevando a cabo, y lo que tengo es plena confianza en ellos. El ministro dice que confía en los protocolos, pero lo cierto es que esos han fallado estrepitosamente y las denuncias se han quedado en un cajón durante meses. Empiezan a conocerse los mensajes de las conversaciones que mantuvo el día de la Dana, la entonces consellera de Interior de la Generalitat. Habló con muchas personas, entre otros con Mazón, pero también con el jefe de gabinete del presidente de la Generalitat, que le dio una orden clara a Salomé Pradas. Le dijo que de confinar, nada. Redacción en Valencia, Amparo Piqueres. Los mensajes de WhatsApp entre Carlos Mazón, Salomé Pradas y José Manuel Cuenca al día de la Dana constatan que Pradas le iba informando al expresidente y a su jefe de gabinete de cómo evolucionaba la emergencia. Cojonudo, así contestó Mazón a Pradas cuando ésta le indicaba que lo que más preocupa, decía, era la zona del Barranco del Pollo y el río Magro. En estos mensajes Pradas también avisó a Cuenca: el río se está desbordando, le dijo, a lo que Cuenca respondió: hostias. Más tarde, a las 4:28, le comunicó que había una persona fallecida en Utiel. En este intercambio de WhatsApps, Cuenca le ordenó a Pradas a las 7:54 de la tarde que de confinar nada, por favor, y le insistió a las 8:25, cuando ya se había mandado el alert, en que se quitase eso de la cabeza. A partir de las 2 de la tarde vamos a escuchar el testimonio de una de las trabajadoras de la Complutense que la pasada semana declaró ante el juez del caso Begoña y que implicó al asistente de Moncloa en los negocios privados de la esposa del presidente, audios a los que ha tenido acceso Eva Llamazares. María Jesús Morillo declaró ante el juez Peinado sobre sus contactos, tanto con la esposa de Sánchez como con su asistente. Va a venir Begoña Gómez, sabes que es la mujer de Sánchez, a consultar información sobre propiedad intelectual, le dijo su jefa, y a continuación las conoció. Uno de los abogados le preguntó quién era Cristina Álvarez. ¿En calidad de qué actuaba Cristina Álvarez? Pues era mi interlocutora. También narró cómo en el proyecto tenía que figurar el codirector de la cátedra porque ellas no tenían vinculación con la Complutense. Tenían que ir de la mano de una persona que la tuviese, declaró ante el juez. Los escándalos de corrupción que afectan al Gobierno han llevado hoy al PP, en la víspera del Día de la Constitución, a denunciar que el PSOE ya no es un partido constitucional. José Ramón Arias. Por mucho que lo intente, Sánchez no va a poder desentenderse de los escándalos que le rodean porque, según los populares, él es el principal responsable. El secretario general del PP, Miguel Tellado, señala el bochorno que producen las novedades que conocemos sobre todos ellos. Por mucho que ahora haga el ridículo, tratando de separarse de ellos, diciendo que no los conoce. Por mucho que ahora diga que nada le consta,
o que José Luis Ábalos era un gran desconocido para él. La gran desconocida para Sánchez es la vergüenza. El número 2 del PP, ante el 47 aniversario de la Carta Magna, asegura que su partido es el único que la defiende y está comprometido con cada uno de sus artículos. El precio de la vivienda se ha disparado en el último trimestre casi un 13% y sigue subiendo sin freno. La Federación de Asociaciones Inmobiliarias reconocen ya de hecho que es casi un milagro comprarse un piso en ciudades como Madrid con un sueldo medio. Estamos hablando de propiedades que se deberían de mover en unos ratios de 180 a 240.000 euros. Esto es razonable, es accesible. Hay muchas personas con el sueldo medio pues podrían llegar a comprar ese tipo de propiedades. Ya por encima de esos precios se empieza a complicar y eso, por ejemplo, en ciudades como Madrid capital es prácticamente imposible. Hablaremos de Eurovisión después de la decisión de Televisión Española de no participar en el festival en protesta por la presencia de Israel, y de Málaga, donde se ha activado la fase de preemergencia por un terremoto de magnitud 4.9 que se ha registrado en Fuengirola, pero se ha sentido en decenas de municipios andaluces. Málaga, José Manuel Velasco. El terremoto ha tenido una magnitud de 4,9 y se ha producido a las 10:38 horas de la mañana a una profundidad de 78 kilómetros con epicentro en Fuengirola. A raíz de ello, el Servicio de Emergencias 112 ha recibido cerca de medio centenar de llamadas procedentes de localidades pertenecientes a las provincias de Málaga, Sevilla, Córdoba y Granada. Por todo ello, el Gobierno andaluz activó la fase de preemergencia, situación operativa cero del plan ante el riesgo sísmico. La situación operativa cero de este plan está motivada por la ocurrencia de fenómenos sísmicos ampliamente sentidos por la población y requiere una actuación coordinada de las autoridades y órganos competentes para intensificar la información a la ciudadanía al respecto. Por fortuna, no se han registrado daños. Nueva multa millonaria a X. La Comisión Europea aplica este reglamento de servicios digitales y le impone una sanción de 120 millones de euros, en este caso por el diseño engañoso de su famoso Blue Check de la marca azul. Corresponsal comunitario Jacobo de Regoyos. El problema es que X permite que cualquiera pague para tener el signo azul de cuenta verificada, cuando no se verifica en realidad la identidad. Cuentas falsas pueden así tener el mismo distintivo que antes estaba reservado a figuras confirmadas, normalmente personas públicas o medios, porque los usuarios interpretan que el símbolo azul es una garantía de que la cuenta es auténtica, que pertenece a una persona real importante, pero en realidad es alguien que simplemente ha pagado, una confusión que se considera diseño engañoso, algo que prohíbe la ley de servicios digitales, y eso le va a costar a X 120 millones de euros. Y a partir de las 2 de la tarde recordaremos a Alfonso Usía, que ha muerto hoy a los 78 años de edad. Hablaremos de todo ello en 55 minutos cuando resumamos la actualidad de este viernes 5 de diciembre. Elena Gijón, a las 2, Noticias Mediodía. Si tu pareja te dice que tenemos que hablar, te preocupas. Pero cuando te lo dice Julia Otero, prepárate, pero para disfrutar. Porque en Julia en la Onda tenemos que hablar de actualidad, entretenimiento, cultura, curiosidades y todo lo que te interesa, como solo Julia sabe hacerlo. Escucha Julia en la Onda, todos los sábados y domingos con Julia Otero desde las 8 de la mañana. Y siempre que quieras, en nuestra web y app. Onda Cero, tu radio. Más de uno Lugo. Onda Cero. Estamos cuidando o son do birimbau, un pequeno instrumento tamén chamado arpa de boca que se pode atopar en moitos rincóns do mundo, pero que está tamén moi arraigado na Fonsagrada. Non confundir este birimbau co instrumento de orixe africano e popular en Brasil que ten o mesmo nome, pero nada que ver. Para coñecer algo máis do birimbau fonsagradino, saludamos ao outro lado da liña telefónica o músico Daniel Dopando. Daniel, moi bo día. Bos días, que tal? Estamos aquí impregnándonos, inundándonos de esta cultura, tradición fonsagradina dende o Museo Etnográfico. Ti non podes estar, seguro que vas vir disfrutar tamén desta foliada. Estábamos escoitando precisamente o birimbao, ese instrumento. Contanos un pouco por que esa relación do birimbao ca Fonsagrada e que é un birimbao para a xente que non o coñeza.
Bueno, pois, sí, pola tarde xa irei para Fonsagrada para poder disfrutar deste fin de semana de foliada. E respecto do birimbao, na Fonsagrada chamámoslle trompa, o nome co que se lle coñece. Birimbao quizás é o nome que máis a xente o coñece, pero sí que é certo que na Fonsagrada a xente maior e eso lle chama co nome de trompa. E por que se arraigou na Fonsagrada? Pois non sei, realmente eu creo que na Fonsagrada pois era o clima perfecto para a trompa porque conservouse tanto a técnica interpretativa como a constructiva. Entonces, pois teñen que ir ligadas as dúas cousas. Entonces, en Fonsagrada, que é unha terra de ferreiros, pois se conservou tamén a súa construcción e tamén a súa interpretación, con xente que chegou hasta hoxe en día tocando. Entonces, de transmisión oral de uns a outros, pois foi un instrumento que na Fonsagrada é un instrumento que vai asociado á Fonsagrada indiscutiblemente. Para a xente que non coñeza como é esta trompa, este birimbao, contanos un pouco como describirías. Sí, non é fácil de describir, non é fácil, pero sería o birimbao é un ensamblaxe de un marco e unha lingüeta neste caso, pois de aceiro ou ferro, aceiro ou carbono. Digamos que o marco pode ter forma de chave ou así, podemos decir, cunha parte ovalada e unha parte despois dúas prolongacións en forma de rombo. E no centro pois vai ensamblada unha lengüeta que digamos pois a alma do instrumento, porque a lengüeta é a que dependendo de varios factores, pois podemos conseguir varias tonalidades ou aí é como digamos aunque o marco tamén xoga a súa parte, pois a parte máis característica sería, ou máis importante no sonido sería a lingüeta, vale? Van ensamblados. Esta é unha característica moi curiosa porque a comparten as trompas as de aquí, as da nosa zona, de Fonsagrada, as de Noruega e as de Sicilia, que van ensambladas a lengüeta no marco por medio dunha cuña. É dicir, o marco tería pola parte de atrás un buratiño e aí vai unha cuña ensamblada que é a que suxeita a lengüeta no marco. Esta característica só teñen as trompas destes tres lugares. En Centro Europa ou noutros lugares é outro sistema de ensamblaxe. Pois a verdade que quedanos bastante claro, que é un birimbao, despois tocalo xa non debe ser tan sinxelo, pero é máis un instrumento típico da Fonsagrada, esta trompa que ademais ilustra precisamente a entrada deste museo etnográfico no que estamos cun gran monumento. Daniel do Pando, que veñas pronto, disfruta da viaxe, sobre todo moita precaución na estrada e que disfrute sobre todo desta foliada da Fonsagrada 10ª edición e a toda a xente que veña traete aí o birimbao para enseñarlles tamén a tocar. Creo que vai haber un posto tamén na zona mira. Dun proxecto que temos, que é o proxecto Vareira, que estamos aí, intentando facer trompas cas tecnoloxías de hoxe en día. E creo que van a ter a oportunidade de velo creo que está na praza da Igrexa, creo que vai haber a Feira de Artesanía. Entonces aí, quen queira pode velo físicamente. Pois mira, a xente que nos está vendo a través da canle de YouTube de Onda Cero, temos aquí Herminio Villaverde, o Cazote de Fonfría, unha imaxe tocando precisamente o birimbao. Non se ve exactamente como é a forma, pero claro, está suxeitando unha das... Claro, Herminio foi un dos... arco, sí. Sí, Herminio foi un dos que conservou o instrumento aí, sí, señor. Pois Daniel do Pando, moitísimas grazas por acompañarnos en... Moitas gracias a vos. Saúdo.
Esta Navidad pásate por Mínimas Supermercados y ahorra a lo grande. Disfruta el irresistible turrón Suchar con la segunda unidad al 50% por solo 2,50 euros. Y no olvides la celebración. La sidra El Gaitero etiqueta dorada comprando 2 te devuelve 50 céntimos en tu cupón ahorro. Tu compra inteligente en Supermercado Mínimas Polígono As Gándaras. Se pensas en calidade, pensa en Burela. se pensas en sabor Pensa en Burela. e se pensas en peixe, Sempre que sexa peixe de Burela. o peixe de verdade. Pescado con amor ao mar. Eu quero. Peixe de Burela. Acción cofinanciada pola Xunta de Galicia e o FEMPA. Más de uno Lugo. Estamos facendo este programa dende a Fonsagrada gracias ao Museo Etnográfico que nos abre as súas portas e tamén o Concello da Fonsagrada, que apostou, ademais, que non é sinxelo, ora na 10ª edición, xa con o cartel que ten esta foliada da Fonsagrada e que a xente que move é fácil, non? Meterse aí no meollo, pero non é sinxelo apoiar un proxecto que nace nunha primeira edición, ademais dun grupo de rapaces. O Concello da Fonsagrada estivo aí e hoxe ten a súa recompensa. Saudamos o seu alcalde, Carlos López, moi bo día. Hola, bons días. Non é fácil, non? Que unha administración apoie unha idea surxida así, de varios rapaces, que pode ser incluso un pouco peregrina ao principio, pero esa aposta, esa confianza na rapazada Fonsagrada agora dá os seus frutos. Que nivel, non? A 10ª edición da foliada da Fonsagrada, que ia pensar, non? Na primeira edición que movera tanta xente e que fora xa un referente que situara a Fonsagrada no mapa non só de Galicia, senón do resto do país, incluso. Sí, certo, que nos iba a decir que no 2015, non? Que un grupo de chavales que daquela, pues, a maioría deles non chegaban nin aos 20 anos, iban a comenzar a facer historia con a organización dunha foliada, non? O apoio sempre do Concello desde un principio. Unha porque eran uns chavales que en todas as facetas, tanto deportivas como culturais, se implicaban moito por facer cousas para a Fonsagrada, non? E entonces nos parecía que facer unha foliada daquela estaban de moda, pois a foliada de Melide, que era unha das histórica das referentes, e eles, non copiala, pero sí quixeron facer algo similar. Fonsagrada sempre foi unha terra de gaiteiros e de bons músicos, e entonces querían reconocer todo eso, non? Todo eso que tantos anos había sonado. Moitos deles participaban na asociación cultural en anteriores sorteios, ben tocando a gaita, ben bailando, e entonces eles querían eso, non? Querían ter unha experiencia e fixeron o primeiro ano, fixeron a primeira foliada e hasta hoy. E que importancia ten xa para Fonsagrada esta foliada? Porque falamos de que Fonsagrada é máis unha terra de festas, porque temos a festa do Butelo, Corpus, Chóferes, este tipo de celebracións, pero quizá a foliada xa vai eclipsando, incluso a patronais, obviamente, pero a foliada incluso vai eclipsando a todo polo nivel de xente que trae, pola importancia que ten para a vila e, como decía antes, para toda Galicia. Vas a Vigo ou a calquer sitio, calquer rincón da provincia de Ourense, e saben que a gran foliada é na Fonsagrada. Sí. Vamos a ver, é dicir, non podemos negar, é dicir, a parte da repercusión social que trae, non? Como evento cultural, hai que ter en conta a repercusión económica. É dicir, Fonsagrada é un pueblo, é un núcleo de servicios, tradicionalmente, é dicir, estamos no límite con Asturias. Aquí se concentran todos estes pequenos concellos de Asturias que están a 20-25 kilómetros, non? E aos cuales tamén quero saludar: Santa Eulalia, Grandas, Taramundi, San Antolín, San Martín, Vilanova, todos estes concellos que veñen a Fonsagrada a facer as súas compras, e Fonsagrada, como dicía, é un pueblo de servicios. Entonces, o tema económico non o podemos obviar, é dicir, que en Fonsagrada haxa este fin de semana 6.000, 7.000 personas, eso para a hostelería, para os bares, para as tiendas, para os restaurantes, eso significa moito, non? A parte de todos os restos dos eventos que hai, pero a foliada moito
porque, sobre todo, o perfil da xente nova que nos visita, un perfil de xente nova, e a xente nova, pois non nos engañemos, é a gran consumidora que hai neste país. Pero é importante tamén para fixar poboación, non? Porque estamos vendo como ese despoboamento dos núcleos do rural en toda Galicia é unha realidade, incluso podríamos decir en toda España, da España vaciada, non? Tamén este tipo de iniciativas fan que moita xente quera instalarse na Fonsagrada, porque máis aló do descoñecemento que poden ter da vila e máis aló dos servizos que pode prestar, ven que hai actividade, non? Que hai vida na vila. Claro, porque, vamos a ver, tamén é verdad que discurre pola villa o que é o camiño primitivo, non? E iso é un aliciente máis para vir, pero eu presumo sempre, cando estou con xente, que temos en Fonsagrada a mellor hostelería de toda a provincia, non? É dicir, en Fonsagrada están situados os mellores restaurantes de toda a provincia. Aquí é normal ver os fines de semana donde veñen autocares de Asturias a comer o pulpo, non? Un pueblo do interior. Sí, que moitas veces di a xente, non? O pulpo na Fonsagrada, pois claro. Sí, pois o pulpo na Fonsagrada. E aparte deso, pois agora nesta época, desde noviembre hasta despois de carnavales, pois temos o que é o cocido, non? E o mellor cocido, o mellor butelo, pois hai que comelo en origen, e o origen pois é Fonsagrada. Enseguida falaremos ademais con Rubén Fernández da Casa Castelao, precisamente polo butelo e pola importancia, non, dese produto na tradición da Fonsagrada. Falábamos da foliada. Como viu vostede, alcalde, esa evolución nas 10 edicións? Porque estamos agora nun nivel increíble, non? Baiuca de Ninjures, que tamén é un grupo ademais con raíces fonsagradinas, que hoxe en día está prácticamente metendo a miles de persoas recintos para escoitalos. Tamén ten que ser un orgullo, non? Que todo isto surxa da xente da Fonsagrada. De Ninjures, o 50% sí, son fonsagradinos. E os que non da adopción. E outros 50 se conoceron en Fonsagrada. Exactamente. Son de Fonsagrada, non? Como vas vendo este discurrir? Vas vendo porque certo é que cada vez necesitamos aportar máis medios. E iso é porque a estrutura vai aumentando. Entonces, pero nós o facemos, maravillosamente contentos. É dicir, nós o que queremos é que esta comisión, este grupo, esta asociación, pois sigan con estas ganas de seguir facendo edicións e edicións da foliada, non? Eu quero dicirlle tamén, porque sempre hai algún descontento, non? Porque isto ás veces tamén acarrea os seus problemas de tráfico e tal, que son 3 días. E que son 3 días que, como dicía antes, para o sector servicios son importantes. Sí, é que sitúa a Fonsagrada no mapa. E sitúa a Fonsagrada no mapa, é dicir, aparte de, eu acabo de tomar un café ahora nun bar e me acaban de dicir dunha parexa de Cataluña que estaban ali, que acaban de tomar un café tamén e que veñen expresamente a foliada. Non quero dicir nada da zona de Vigo, donde acuden pois masivamente, non? E iso non hai campaña de publicidade pagada que poida chegar a tanta xente como pode chegar a foliada. Un lugar, ademais, de boa gastronomía, falábamos antes, de boa música que a foliada, con todos esos grupos, ademais, como Ninjures, e todo o que surxe aquí, de historia, de tradición. Estamos precisamente no Museo Etnográfico, a música sempre presente, parece que en todos os rincóns da Fonsagrada sempre temos aí a música sempre presente, esas conexións con Asturias, tamén con Lugo. Fonsagrada ten que seguir medrando, non? Ten que recuperar esa poboación que foi perdendo considerablemente, volver a ser o que algún chamaba por aí a capital da montaña lucense. Sí, a parte da gastronomía, que é boísima, non? Da carne que hai en Fonsagrada. Estamos agora, pois, desde o Concello, desde o grupo de goberno, pois, desarrollando o que vai ser o polígono industrial. Entón, pois, é unha inversión que se vai a facer neste ano e pico, de casi 2.700.000 euros, non? A parte da inversión, que é importante, non? Hai que ter en conta que se queremos que un pueblo de desarrollo ten que crecer a base tamén de industria, non? A ganadería, como decía antes, é fundamental, é importante, é un sector primordial na economía de Fonsagrada, non?
pero temos que facer algo máis. Temos que chegar a unha transformación da ganadería e da madeira. E para eso necesitamos suelo industrial. E para eso os nosos esforzos nos últimos anos foron para eso, para conquerir unha financiación para elevar adiante o que é o polígono industrial. Ahora temos, e posiblemente non, en o mes de xaneiro pois van a empezar as obras. E xa para finalizar, alcalde, tamén hai que destacar a Fonsagrada como un dos lugares máis importantes de paso do Camiño de Santiago. Sí, me refería antes a él, ¿no? Polo que aporta os servicios de Fonsagrada ao Camiño de Santiago. Non podemos esquecer que 25.000 personas que pasan prácticamente en 6 meses o Camiño de Santiago, o Camiño peregrino, o primitivo, perdón, é un camiño que é dificultoso, ¿no? E entonces pois son desde marzo a outubro, e 25.000 personas pois danlle un plus moi grande ao que é o sector servicios en Fonsagrada. Carlos López, alcalde, moitísimas grazas por estar con nos hoxe en Onda Cero, moitísimas grazas por permitirnos vir ata Fonsagrada a disfrutar da súa gastronomía, da súa cultura, da súa tradición, da súa música e desta espectacular 10ª edición da Foliada da Fonsagrada, que ten un cartel increíble. Falaban antes os da organización, máis de 6.000 persoas calculan que poden vir, que é unha auténtica barbaridade, non? De como vai ter vida durante 3 días, unha vida inusitada esta zona, este municipio do Alto da Montaña Lucense. Como decía, moitísimas grazas por estar hoxe con nós, por permitirnos estar aquí, que teñamos que vir moitos anos máis porque isto siga crecendo. Eu encantado de recibirvos, gracias a Onda Cero, gracias a todos os ointes, e pedirvos que veñáis, que non vos teñáis medo a climatoloxía. Nos podemos mollar algo, pero bueno, a todos os que nos gusta a música, pues tampouco nos vai importar. Eu teño que dicir unha cousa, non fai tanto frío como se di na Fonsagrada. No, de feito, hoxe, pois, agora mesmo eu viña no coche e marcaba 10 grados. No, o problema é a chuvia, obviamente. Sí, esta chuvia, pero fai menos frío que estes días, e non fai tanto frío como tiña que facer para que volva a neve a Fonsagrada. Sí, diciéndonos pola mañá, tomando aí un café na hostelería espectacular que ten esta vila, precisamente xa non neva como nevaba fai anos. Que non nos acompaña ahora neste fin de semana, pero a partir do martes, pois oye, que caiga unha nevarada, porque é un disfrute tamén para é un atractivo turístico tamén. Tamén. Alcalde, moitísimas grazas, unha aperta. Gracias a vos, moitas gracias. Décima foliada da Fonsagrada do 5 ao 7 de decembro. Música e baile popular, rutas de sendeirismo, de Ninjures, Baiuca, Untobello, El Nido, Os Melidaos, Duendeneta, obradoiros de baile e música, cantos de taberna, feira de artesanía e moitas actividades para desfrutar. Finalizamos o domingo 7 cunha gran butelada. Queres saber máis? Búscanos en redes. Ou mellor, achégate a vivilo. Décima foliada da Fonsagrada do 5 ao 7 de decembro. A Fonsagrada para vivila naturalmente. Xa comenzou o Nadal en Lugo. Hoxe venres, acto de acendido das luces de Nadal ás 6:30 na Praza Maior de Lugo. Desfruta do Nadal de Lugo, das súas rúas, do seu comercio, da súa maxia. Xa é Nadal en Lugo. Área de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua. Tenencia da Alcaldía, Concello de Lugo. Últimas unidades. En Mercedes-Benz Ditram Automoción vaciamos nuestro stock antes de fin de año. Llévate tu nuevo Mercedes-Benz Clase A con acabado AMG Line desde 34.900 euros. Aprovecha nuestras ofertas de fin de año en toda la gama Mercedes-Benz. La mejor oportunidad del año. Descúbrelas en Ditram Automoción, Carretera Nacional 640, a Campiña, Lugo. O alcalde acabamos de regalar un
un llaveiro da Concello da Fonsagrada, para que a xente que o vexa aí, estamos emitindo a través, recorden da radio, tamén da nosa canle de YouTube de Onda Cero, así que agradecerlle tamén a Carlos López este detalle. Estábamos xa, vamos a recordar este día seguro por como nos están tratando na Fonsagrada, pois con este detalle xa moitísimo máis. Estamos na Fonsagrada, como decíamos antes, non? Terra de gastronomía, a importancia da carne, coñecida, de sobra coñecida por toda Galicia por eses produtos, pero hai un deses produtos que destaca sobre o resto e que ademais protagoniza unha feira importantísima que se celebra no mes de febreiro nesta vila na Fonsagrada, como é a feira do Butelo. Para falar deste produto temos aquí con nos a Rubén Fernández, xerente da empresa Casa Castelao. Rubén, como estamos? Hola, moi bons días. Bueno, Casa Castelao, ademais, é unha das cárnicas importantes que está aquí en Fonsagrada, e supoño que co Butelo como produto estrela, non? Bueno, o Butelo é o noso principal embaixador gastronómicamente falando. Xa levamos 26 anos, co cual, pois, hai xa un camiño recorrido. E, bueno, a Fonsagrada, pois, pola súa climatoloxía, pola súa altura, pois fai que este produto sea un produto especial tanto a hora de elaboralo, porque técnicamente danse as condicións fantásticas para leválo a cabo, e bueno, falar da Fonsagrada é falar de butelos, e estamos nunha zona pois privilexiada, somos varios fabricantes os que levamos a cabo este tipo de elaboracións. E, bueno, estamos moi orgullosos de ter este produto que é un embaixador donde quiera que vaya, pois falar de butelos e falar da Fonsagrada. Vamos con Casa Castelao. Como xurdiu, non? Hai que agradecerlle moitas cousas a dona Carmen, non? Parece ser. Indudablemente. A miña avoa, pois que fai lamentablemente 4 ou 5 aniños, pois que xa nos deixou, pois na miña casa a miña avoa pois era a que acostumaba pois a facer este tipo de produtos cárnicos, produtos cárnicos, ca matanza caseira que se levaba a cabo por estas fechas. E aparte de ser unha gran cociñeira, pois no tema da matanza, pois xogaba un papel predominante e moi importante. Ela tiña unha man especial e bueno, a hora de facer os chourizos, ou a hora de facer os butelos, as androllas, pois bueno, nos foi inculcando un poquinho ese gen. Nesta empresa hai un ADN de elaborar produtos da máxima calidade e ela pois é un pouco artífice que logo anos máis tarde pois leváramos a cabo este proxecto, que non é un proxecto que pasa de padres a fillos, que é o máis común, sino que é un proxecto que nace precisamente por amor á terra, por amor á Fonsagrada, tratar de elaborar e levar a cabo un produto que a miña avoa pois facía tan ben, que a xente falaba tan ben do bo facer da miña avoa, que intentamos proyectar no mundo comercial, tratando de facer un produto de máxima calidade onde predomina a calidad por encima da cantidade, non? Cambiou moito a forma de facer o butelo, a forma da súa elaboración tradicional, xa elaboración en cadea, poderíamos decir, ou máis ou menos mantense a esencia totalmente? Está moi ben que me fagas esta pregunta, porque no caso particular da Fonsagrada, basicamente é facer o mismo produto que se facía antiguamente a nivel da matanza caseira, a nivel doméstico. Por qué? Salvaguardando un pouco as distancias, porque efectivamente os porcos que se podían matar en casa, pois que se cuidaban con todo o cariño, pois gran parte do ano ou todo o ano, salvaguardando esa distancia, pois nosotros apostamos por unha costilla de máxima calidade, sempre fresca, os coiros igual, e logo a partir de aí, pois evidentemente o pimentón murciano puro, o ballo natural, o sistema de picado igual que se facía en casa, o sistema de afumado igual que se facía en casa, por tanto non hai tanta diferencia como aparentemente pode ser. Ao contrario, nosotros mantemos, aquí na Fonsagrada mantense totalmente a línea de elaboración como si dunha casa se tratase. Por tanto, eso que fai dese produto tan demandado, non? En tan popular por o resto do país. Efectivamente. Se me permites unha anécdota, eu acórdome cando empezamos fai 26 anos, a primeira partida de butelos foi aproximadamente de 100 kilos. De 100 kilos. Cuando nosotros salimos a vender este produto fora de a Fonsagrada, que era técnicamente, comercialmente impensable que podíamos, sabíamos o que tiñamos entre mans, por tanto, estou a apostar sobre algo que cando tú crees moito nun proxecto, que o traballas con moita pasión, con moita ilusión, ao final os resultados acaban chegando, pero non tan pronto como esperábamos. E donde quería que petábamos a porta, pero sin ter que ir moi lexos, pero fora, por exemplo, en A Coruña ou por exemplo, en Pontevedra, en Vigo,
pois era un produto non moi recoñecido. Coñecían máis o botillo del Bierzo, un pouquiño tamén o botelo da zona do Barco, tamén que por proximidade xeográfica tamén máis ou menos se coñecía algo, pero falar de botelo da Fonsagrada non era algo recoñecido. Aquí había moita xente que viña de vacacións ou xente que viñan a vender produtos aquí a Fonsagrada e de paso pois comían butelo, cando comían butelo pois se marchaban encantados do ben que o facíamos. Entonces, pouquinho a pouco foise posicionando comercialmente un produto que hoxe é un produto que se consume gran parte do ano, non como antigamente, que se consumía nunha época moito máis puntual co frío, cos invernos longos, con neve. Hoxe é un produto que se encontran en muchísimos lineais. E que ademais, eu creo que xa na provincia de Lugo ineludiblemente, pero incluso en toda Galicia xa está como instaurado dentro do cocido, non? A xente fai cocido e o butelo é unha parte xa esencial do cocido que quizá fai moitos anos non era así. Totalmente, me gusta moito esta argumentación que me acabas de expoñer, porque efectivamente falar de cocido é casi xa falar donde en gran parte dese cocido pois o butelo é prácticamente un produto protagonista. Antiguamente non era así, ou dependendo da zona xeográfica, pero o butelo creo que é un produto que aparte marida moi ben, porque en Galicia temos produtos diversos do porco que para nosotros eu creo que falar do porco é falar de cultura gastronómica, porque falar de porco en Galicia é falar que se aproveita dende a punta do rabo hasta a punta do fuciño. Todo, sí. E encima o botelo pois marida pois con todos eses produtos vos que temos en Galicia, os grelos, o viño tinto, bueno, os postres. Creo que falar de porco en Galicia eu creo que é unha religión. É unha religión. E para Fonsagrada o butelo, ademais de ser o elemento dinamizador a nivel gastronómico, tamén podemos dicir que é un motor turístico importante, con esa feira do butelo e con todo o que move durante todo o ano, non? A xente que ven a Fonsagrada e que leva butelo. Totalmente. Nosotros, na nosa compañía, pois hoxe xa somos 30 e pico postos directos, a parte dos indirectos, hai outras fábricas aquí na contorna. É un produto que de alguna maneira evidentemente non solamente consolida na época de inverno, que é un produto dos grandes demandados, porque a xente aproveita cando ven aquí á zona pois para levar un butelo para comer ca familia, para levarlle uns amigos, para levarlle uns compromisos, e é un produto que de alguna maneira pois dentro do plan turístico que ofrece a zona xeográfica da Fonsagrada, pois o butelo ocupa un lugar destacado. Pois Rubén Fernández, de Cárnicas Casa Castelao, moitísimas grazas por acompañarnos neste programa especial de Onda Cero dende a Fonsagrada, onde estamos coñecendo a cultura, a tradición, estamos neste museo etnográfico espectacular, estamos coñecendo tamén o que é propio da festa, non? Todo o que move, e non podíamos non tocar tamén un pau importantísimo para a zona como é a gastronomía e cuns referentes como sodes vos en Casa Castelao. Moi amable, moitas gracias por contar con nós. E por, vamos, de alguna maneira, pois que a xente pois poida coñecer un poquinho máis todo o que xira en torno ao butelo, que eu creo que é moi importante, e darnos voz. ¿Buscas un canapé para tu dormitorio? Canapé Galego es la elección perfecta. Su tapa de madera con líneas de ventilación mantendrá tu colchón firme, aireado y en perfecto estado. Fabricado en Ourense, el más resistente y natural del mercado. Pregunta por Canapé Galego en las mejores tiendas de muebles y descanso de tu localidad. Renueva tus ventanas y ahorra con Alupo Carpintería Metálica. Ahorra en energía, instalación y tiempo. Visita nuestro Finistral Estudio. Alupo, ventanas y cerramientos de máxima calidad, eficiencia y diseño. Fabricación propia a medida, montaje profesional y acabados impecables. Alupo en Lugo. Avenida de la Coruña 156 o en alupo.es. En Onda Cero Lugo no dejamos a nadie de lado. La información llega a todos los rincones. Estamos en lugares tan extraordinarios como a Mariña, la montaña lucense, a Terra Cha. Escúchanos en nuestro dial, en la web de Onda Cero Lugo o a través de la app. También en nuestras redes sociales. Onda Cero Lugo, tu radio.
18ª Feira de Artesanía e Antigüidades de A Pontenova, os días 5, 6 e 7 de decembro, con anticuarios e artesáns nacionais e internacionais, a 9ª concentración de vespas, motos e coches clásicos, exposición fotográfica O legado das minas, demostracións de forxa de ferro, pintura, cestería de mimbre, coiro, torno de madeira, xoias, lámpadas de cabaza. Agardámoste os días 5, 6 e 7 de decembro na Praza dos Fornos da Pontenova, en horario de mañá e tarde, con entrada de balde. Organiza Concello da Pontenova. Estamos no Museo Etnográfico da Fonsagrada, o que agradecemos o trato e a amabilidade dende o primeiro momento. Queremos saludar ao seu presidente, Juanjo Molina. Moi bo día. Hola. Bueno, que podemos ver neste Museo Etnográfico? Estamos aquí, como dicíamos antes, onde os músicos, non? Ben rodeado de Florencio, de Herminio, tamén está con nos o chocolateiro, José, bueno, a verdade, bueno, é Modesta, que anda por aí co seu violín, moita máis xente. Que podemos ver neste Museo Etnográfico da Fonsagrada fora deste lugar onde xa moitos que nos están vendo a través do noso canal de YouTube xa poden disfrutar? Pois o museo, sobre todo, eu diría que vemos o rastro que deixaron pois xeneracións de xente que viviron unha época que é a época do sistema agrario tradicional, non? Que aló, cando fundamos o museo, nos anos 80, primeiros 80, un sistema que en aquel momento estaba en un momento de crisis, estaba de cambio total. Entón, esa xeneración que en aquel momento conocía aínda o carro das vacas que labraban no monte aínda nos anos 70, pois conoceu nese momento a irrupción da maquinaria, dos tractores, a erupción dos abonos, das cortes de cemento, a implantación de pradeiras nos montes. Foi unha época de cambio radical. Entón o museo estaba nese momento tan crítico, pois moi oportunamente, atento a recoller o que podía salvarse desa cultura que estaba en trance de cambio, non? Ese sistema agrario tradicional que estaba a punto de convertirse no que unha historiadora, Ana Cabana, chama neoagro, que son anos aqueles decisivos de ter como máximo 10 vacas unha explotación, como máximo, pois en poucos anos, gracias a estos cambios, chegaría pois a ter 40, 60 vacas. En fin, que en realidad tamén era unha época non só de cambio estrutural dentro do que é o mundo rural, era tamén cambio social, cambio político. Entón correspondía tamén a un momento de fervor asociativo, non? Era o cambio político que estaba dando lugar a unas ansias de cambio en outros sentidos, e esos cambios se traducían en eso, en esos deseos de recuperar o tempo perdido. Un museo tamén moi vinculado ca música, vémolo aquí, ademais que creo que é espectacular porque estamos relacionando precisamente ca foliada da Fonsagrada, cumple a 10ª edición, vimos aquí precisamente para facer o programa sobre a foliada, e de aquí surxiron grandes músicos, os que vemos aquí, e tamén novos músicos, que tamén estábamos antes con eles, como os artistas de Ninjures, que son da Fonsagrada, unha vila, unha zona moi vinculada ca música, e ca música tradicional galega. Pois é certo, entón é curioso porque parece que esa afición se vai alimentando xeneración tras xeneración, se realimenta unhas xeneracións a outras. Entón, claro, é unha satisfacción poder comprobar que non decae. E, en fin, é que temos ahora mesmo aquí a espalda, temos a Florencio, temos a Flaminio,
temos o violín de Modesta. De Modesta, ¿no? En fin, e temos aquí un retábulo donde están representados a última xeración de gaiteiros, unha especie de santoral. Bueno, pois... Terra de gaiteiros, a Fonsagrada. De gaiteiros, en fin, e entonces última xeración aparece unha representación contemporánea. Sí, os novos gaiteiros. A de Marta. A de Marta, que estaba antes con nos, Marta Álvarez. Mira, non me había caído eu, teníamos que haber yo preguntado, pero Marta Álvarez, que estivo antes con nos, integrante de Ninjures da organización, hai unha foto no museo de Marta, cantos anos poderá ter aí? 8 ou 9 anos, ou menos, cunha gaita na man, é increíble, non? E mira agora onde está, que forma parte dun dos grupos revelacións da música galega, e todo dende a Fonsagrada. Sí. Fíxose profesional, está a punto de ser profesional da música e profesional da óptica. Sí, é certo. Cal é o maior reto a hora de dirixir un museo como este? Bueno, vamos a ver. Hai que partir de que somos un colectivo, desde a súa creación, un colectivo de xente que presta seu tempo e a súa disposición pois a manter vivo a institución, ¿no? Hubo un momento de gran tensión participativa, ¿no? Cuando nos anos 80 se creou, en donde, bueno, pois é que os 140 socios se pode decir que participaban primeiro aportando as pezas, despois mesmo na propio mantenimiento das pezas, na conservación, na limpeza. Había que ver o exército de xente aquí traballando nelas para telas a punto. Logo, claro, co tempo foi esa tensión participativa vai decaendo, pero aínda así non hai tanto que fixemos unha remodelación de algunha das salas e foi unha ocasión para comprobar que se efectivamente había seguimentos e a poboación estaba disposta a... seguía sentindo o museo como propio, e así foi, porque hubo que adiantar cartos para pagar aos proveedores cos que gracias aos cales podemos facer a remodelación, e hubo unha suscripción popular e en unha semana conseguimos 35.000 euros. Aquilo foi sorprendente, porque xa non contábamos con esa. Ben salvaguardado o museo, que temos aquí a esperanza, a que hai que agradecerlle dende o primeiro momento todo o que fixo por nós, disponibilidade total para todo, así que tedes ben e coñece perfectamente hasta a última mota de pó que pode haber neste museo. É coñecida, así que tedes un museo ben salvaguardado, e para a xente que veña a Fonsagrada, xa non a Foliada, senón o resto do ano, que visite este museo etnográfico, porque aquí respírase historia da Fonsagrada. Non temos máis tempo, pero gustaríame estar con vostede moitísimo contando, non, a historia da vida da Fonsagrada. Juanjo Molina, director deste museo, presidente deste museo etnográfico, moitísimas grazas por acompañarnos nos micrófonos de Onda Cero. E pola invitación. Desexando recibir a xente, os ointes que podan seguir este programa, que saben que aquí xa ben recibidos. Parece mentira que el hielo queme, que el silencio hable, que no hacer nada canse, o que ser plural sea algo singular. Porque gente dispuesta a respetar todas las opiniones no se ve todos los días. Pero sí se puede escuchar. Parece mentira que sea verdad. Onda Cero, tu radio. Da igual que en el campo seas tú y el balón, que el resultado del partido solo dependa de ti, o que la carrera termine cuando lo hagas tú. Porque hasta en el deporte más individual, nunca se juega solo mientras haya afición. El deporte no siempre se disputa en equipo, pero sí se disfruta en grupo todos los fines de semana en Radio Estadio con Edu García. Y siempre que quieras en nuestra web y app. Onda Cero, tu radio.
siempre rondando al sol. Como le ronda el reloj a las horas, volvemos sin ton ni son. Ya nada es eterno si las alas. Pero a Fonsagrada non é só música, tradición, tamén é a cuna de grandes artistas e persoeiros como poden ser Julio Fernández, fundador de Filmax, recentemente falecido, e Antonio Fraguas de Pablo. Moita xente non sabe, se nomeamos a Antonio Fraguas de Pablo quen é, pero se dicimos Forges, todo o mundo recoñeceo rapidamente este artista gráfico que, aínda que naceu en Madrid, ten raíces fonsagradinas e un profundo vínculo con esta localidade. Solo con ver o cartel que cada ano ilustra a Feira do Butelo é moi sinxelo saber que Forges e Fonsagrada son un. Para coñecelos en profundidade temos con nós a Manuel Fernández, fotógrafo da Fonsagrada e poderíamos decir casi o arquiveiro da vila, non? Por todo o material que foi recopilando nos últimos anos. Manuel, moi bo día, moi boas tardes xa, como estamos? Hola, moi boas, que tal? Se falamos de grandes persoeiros tamén temos que poñerte a ti, non? Des grandes persoeiros, porque retratar a vida da Fonsagrada nos últimos anos supoño que tamén é unha tarea ardua e que terás moitísimas anécdotas, moitísimas vivencias e sobre todo moitísimas imaxes e moitísimos vídeos que ilustran, ¿no?, a vida desta vila, deste municipio. Bueno, eu non estou a nivel de Forges, nin de Julio, nin o pretendo, nin é posible chegar aí. Que sucede? De que, bueno, pues a min tocoume vivir esta etapa, casi 50 anos, encantado de retratar, de gravar miles de escenas, de vídeos, de... Eu tamén son un apaixoado desta comarca, da cultura popular, non todos os fotógrafos que exercen a súa profesión, que bastante complexo é sacar a familia adiante, sacar o negocio e demais, pero a min gustame isto, e fixen miles de historias que bueno, unhas verán a luz, outras quedarán aí nos arquivos municipais, porque o Concello vaise facer cargo dos meus arquivos. Non todos os concellos tamén hai xente con esa sensibilidade e tal. Entón, temos miles de historias. Forges é evidente que próximamente, cando se inaugure ese museo, o seu centro cultural museo, nos temos unha película que é... Bueno, temos 8 minutos, vamos a ir punto por punto. Vamos a empezar por esa... O que tú digas, tú dixes o tema. Ese documental que se estrena ademais xusto en esta... Bueno, xa está estrenado, por exemplo, en Xixón, en outros lados, pero sí que se estrena tamén nesta Folia da Fonsagrada, como ese documental 360 curvas, de Ariadna Silva Fernández e de Alejandro Gándara Porteiro, que fala das movidas fonsagradinas. Sí, son grabacións que, bueno, en parte, claro, daquela foi unha historia que retratei todo, como é lóxico. Eu iba a contar, solo un minutiño, que temos unha película de Forges inédita que foi a súa última visita a Fonsagrada e cando lle entregaron o Butelo de Ouro. É como se fora unha despedida. E iso témolo grabado en vídeo, que ten un valor para nosotros sentimentalmente incalculable. Agora seguimos con o 360. Pues vamos con Forges. A película esa do Butelo de Ouro. Eso estrenarémolo é máis. Eu fixe unha grabación por todo o pueblo que o seu pai era da Fonsagrada, o seu abuelo da Fonsagrada, e fixe unha grabación no lugar donde hoxe está o seu museo, o seu centro cultural. Increíble, pero coincide así. Coincidiu así. ¿No? Evidente que se restaurou, reformouse, pero como estaba antes, que era a antigua casa consistorial. É sin dúbida unha das grandes figuras, ¿no?, relacionadas con esta terra, porque ademais non naceu aquí, pero como toda a súa familia era de aquí, pero tamén el ten raíces fonsagradinas e demostrou, non?, que as súas visitas. Toda unha vida integrouse na Fonsagrada, el considerábase fonsagradino, e é moi gracioso porque el ten centos de viñetas dedicadas á Fonsagrada. No. É unha delas, como decíamos antes, que ilustra a gran feira do Butelo, ¿no? Correcto. Bueno, pasamos de Forges a ese que podríamos estar 4 horas falando de toda esta xente, pero temos que reducilo. Ese documental 360 curvas das movidas. Contanos un pouco tamén que son as movidas. Foi unha revolución que xurdiu no 92, que despois prolongouse no tempo, motivado a comarcalización de Galicia. É dicir, Andrés Prece Doledo, que era o encargado por Fraga de comarcalizar Galicia, enterámonos, pois porque lóxicamente era un tema público, de que a Fonsagrada iba a perder a súa identidade, iba a pasar ás terras de Meira, que se iba a chamar a comarca de Terras de Meira Fonsagrada, con capitalidade en Meira. Bueno, pois eso empezou unha revolución social. As perdas de servizos. Sí, claro, que as perdas de servizos. Entonces, pois eu teño todo eso grabado, hai unha serie de películas, claro, que
entón non era tan fácil facer vídeos como agora, tiña moito custe, e encima, pois, a calidade non é a mesma e tal, pero, bueno, é tamén un documento histórico, e a raíz dai, fixo o de a película de 360 curvas, que ainda non a vin, vou ser despois, mañá vou participar nun debate, pero eu ainda non a vin. Pero que reflicte precisamente esos momentos onde viñeron antidisturbios de León a frenar esas movidas. A ver, eu creo que foi un error absoluto por parte de Fraga e Cacharro, que foron os verdadeiros culpables de que eso pasara, porque ao fin de contas despois as cousas van, claro, personalízase despois contra o alcalde porque era o rexidor naquele momento e tal, pero o alcalde tamén foi un prexudicado máis como todos os veciños, non? Pero eso de pretender quitarlle a identidade a un pueblo, eso non se ocurra a naide. Bueno, ocurriuselles a eles por razóns espurias, porque é que é un tema que hasta se pode enfadar cualquera con ese tema. Bueno, visto a injusticia social que era. A cuestión é que hai moitas anécdotas, non? Porque despois houve unhas reivindicacións, e aquí contábamos e dicíamos que a Fonsagrada pedía a Axencia de Extensión Agraria, é dicir, pedía a extensión agraria e a extinción de incendios, e a Xunta dábanos a extinción da agraria e a extensión de incendios. Un pouco chocante. Bueno, agora parece que cos anos eso que é moi que quedou moi light, no, tal, pero bueno, foi un tema de un calado e de unha dimensión social moi importante. E a unión de todos os fonsagradinos que conseguiu parar iso. Bueno, fomos 38 autobuses a Santiago a manifestarnos. Non está tan fácil eso, no. Ali non había ideoloxías, despois cada un tiría a súa, como é normal, pero os máis enfadados ainda eran a xente do PP de toda a vida, porque se sentían traicionados por Fraga e por Cacharro. Bueno, estas cousas son anécdotas, pero son así. E vamos a tocar ese último tema, recentemente falecido outra das grandes figuras da Fonsagrada, como é Julio Fernández, fundador de Filmax, unha das grandes tamén produtoras e distribuidoras do audiovisual español, que foi o enterro precisamente a entristecenos moito porque está ainda moi recente o tema. Algún día coñecerase a Xulio de Cereixido, que como nos o coñecíamos porque ele era natural da casa de Castelao de Cereixido, coñecerás a súa dimensión real. Eu creo que se vai estudiar o empresario, o home emprendedor, a persoa de ben. Eu creo que se vai falámoslo outro día no Terro, que no instituto os rapaces debíaselles falar quen era este home, porque non hai parangón nun empresario como el. Non existe nada comparable. É dicir, se fixéramos unha poidéramos de unha escala de 1 a 100, e Xulio estaría no 70, o seguinte empresario está no 16. Quer dizer, é unha cousa, un home que ademais quería ahora pasar os últimos anos da súa vida, anticipouselle o final, pero na Fonsagrada. Bueno, unha historia que Julio era o noso faro polo mundo, digamos, non? E tamén de especial importancia xa non a súa obra, senón que todas estas persoas demostran unha cousa importantísima e que creo que temos que seguir mandando esa mensaxe no día de hoxe, que dende o rural pódese chegar a calquer sitio, pode chegar onde queira. Vémolo precisamente, falábamos antes con Denis Jures, xente da Fonsagrada, ora artistas a un nivel xa non só galego, senón tamén nacional, veñen de tocar en Madrid, tocaron en Bruxelas, dende o rural pódese chegar a un donde queira, que quizá está eso é unha mensaxe pouco enviada ou que cala pouco na sociedade. A ver, o rural maltratouse durante moitas décadas, mentalizouse aos rapaces que sabía que formar e marchar. E iso agora, bueno, darlle a volta a esa tortilla non é sinxelo. Desde o rural podese chegar onde sea. O exemplo de Julio, o de Ningures, son os rapaces que están empezando a vida, que chegarán moi longe, seguro, porque teñen moita valía, pero de Xulio é o exemplo máis claro de unha persoa que nace nun pueblo de 20 habitantes e que chega a ser número 1 no mundo dentro dentro dunha industria tan complexa como é o audiovisual. Un home que podíamos, bueno, etcétera, non imos falar de Xulio porque me emociona ainda moito falar del. Desde o rural podese chegar onde se queira con vontade, sempre que as administracións non se esquenzan do rural, porque acabame de dicilo, a min dixeron onte públicamente, cando fixeron a presentación os rapaces da Foliada, que algúns tamén forman parte de Ningures, que son unha xente cunha capacidade extraordinaria, que non tuveran ningunha axuda da Xunta de Galicia para montar a Foliada. Eu sorpréndeme, digo, pero que pasa? O rural necesita axudas, sin axudas fanse poucas cousas.
o rural necesita axuda. Estamos nunha vila espectacular, tradición, música, gastronomía, historia. A verdade é que a Fonsagrada respira todo iso polos 4 costados. Estamos encantados de estar hoxe aquí. Manuel Fernández, o arquiveiro fotográfico desta vila, moitísimas grazas por acompañarnos en Onda Cero. Gracias a vos, escuitámonos cada día. Chao. En Onda Cero Lugo no dejamos a nadie de lado. La información llega a todos los rincones. Estamos en lugares tan extraordinarios como a Mariña, la montaña lucense, a Terra Cha. Escúchanos en nuestro dial, en la web de Onda Cero Lugo o a través de la app. También en nuestras redes sociales. Onda Cero Lugo, tu radio. Ya no hay esperanza al salir a la calle, porque ya no encuentras a nadie en el baile. Ya no hay Pois con esta música de Baiuca pechamos este programa especial, 10ª edición da Foliada da Fonsagrada. Agradecerlle ao Museo Etnográfico, ao Concello da Fonsagrada e a todos os nosos invitados a nosa estancia aquí durante esta mañá de venres. A todo o mundo invitarlles a que veñan a esta vila que é maravillosa, non só por a foliada, senón por todo, pola tradición, pola cultura, pola gastronomía. A verdade é que dá gusto vir a facer programas así, vir a estos lugares. Quédanse cas novas, que a última hora da información nacional e internacional. O próximo luns a 12:30, xa saben, máis de uno Lugo en Onda Cero. Nos agora vamos a desfrutar de Fonsagrada e da súa foliada. Son las 2 de la tarde. ¿Dónde ha quedado el hermana Yo sí te creo? Las mujeres que trabajaban en Moncloa y que denunciaron los comportamientos machistas de Paco Salazar, el mejor amigo y colaborador de Pedro Sánchez, siguen sin recibir reparación. Le denunciaron hace meses ante los órganos de dirección del PSOE. Las ignoraron, protegieron al agresor y ahora, cuando todo ha estallado, se resisten a ir a la Fiscalía porque dicen que las responsabilidades hay que dirimirlas en el seno del PSOE. Vamos, que de entrada, hermana, yo no te creo. Ni siquiera como para llevar el caso a los tribunales y que sean ellos los que decidan, como han pedido las mujeres socialistas de las federaciones gallega, castellano-manchega y asturiana. El presidente del Gobierno sigue guardando silencio. Onda Cero. Noticias Mediodía. Elena Gijón. Buenas tardes. Óscar López es ministro del Gobierno de España. Fue jefe de gabinete de Pedro Sánchez, por lo tanto debía conocer y trabajar muy cerca de Paco Salazar. Pero él no sabe nada, ni se pronuncia sobre nada, ni conoce lo que denunciaron las mujeres que también trabajaban en Moncloa. Lo mejor para él es que se pronuncie el partido. Yo creo que el Partido Socialista, insisto, que tiene unos protocolos, que los tiene que aplicar, que los está aplicando. Creo que está dando explicaciones todos los días.